Bueno, vamos dar comezo entón á seguinte mesa, a mesa de investigación. O título desta mesa, neste caso, é o Programa de Ciencias Mariñas de Galicia, logros e desafíos para o futuro, derivados dunha iniciativa singular. Temos a grande sorte de contar con dous dos tres coordinadores principais, que son Fran Saborido Rei, que é investigador titular do Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC, a miña esquerda, a vosa dereita. A súa investigación aborda múltiples áreas da ecoloxía pesqueira, con énfase na ecoloxía reproductiva, o crecemento e a dinámica do recrutamento, co obxectivo de mellorar o asesoramento sobre o estado dos recursos e promover unha explotación pesqueira sustentable. Actualmente, como digo, é un dos coordinadores do Programa de Ciencias Mariñas de Galicia. Vou presentar tamén a miña esquerda, en segunda posición, a vosa dereita, a Rosa Fernández Otero, que é licenciada en Economía pola Universidade de Santiago de Compostela, con DBA pola Escola de Negocios antes chamada Caixa Nova, é coordinadora da área de promoción e transferencia de coñecemento do CEDMAR, leva traballando no campo da xestión da investigación e na economía do coñecemento dende hai perto de 30 anos, 25 deles centrada na investigación e na economía do mar. Forma parte do equipo que colaborou no deseño e na configuración do Programa de Ciencias Mariñas de Galicia e participa no mesmo tanto no equipo de coordinación como a fronte de algunhas actuacións específicas no campo da transferencia de coñecemento, paquete de traballo 11, e do estudo das oportunidades de intervención transformadora no entorno litoral de Galicia, PT10. Entón, damos comezo á presentación do Programa de Ciencias Mariñas de Galicia, os logros e desafíos para o futuro, derivados dunha iniciativa singular. Fran, cando queiras. Bos días. Bueno, primeiro, por suposto, agradecer á organización do Foro Acui a invitación para que en este panel o programa pueda presentarse con todos os compañeros que participamos en él. Ben, pois vamos a facer un poquinho de historia sobre que o Programa de Ciencias Mariñas, unha acción conxunta de 7 comunidades autónomas para abordar unha serie de liñas prioritarias que logo veremos cales son. Esta acción conxunta das 7 comunidades autónomas é impulsada polo Ministerio de Ciencia e Innovación e Universidades, dentro que se chaman plans complementarios. Hai 8 plans complementarios, o de Ciencias Mariñas é un deles, no que participamos, ademais de Galicia, Cantabria, Andalucía, Murcia, Valencia, Baleares e Canarias, con un financiamento total de 55 millóns de euros, das cales 10 pertencen a Galicia, e deles 6 son fondos do PRTR, do Plan de Recuperación postos polo Ministerio, e 4 do FEMPA, que aporta a Consellería do Mar, a Xunta de Galicia. Ben, en este programa participamos 13 institucións galegas, con máis de 350 investigadoras ou investigadores, tanto da Xunta de Galicia, como vedes aí, o CESGA, o CEDMAR, Inctemar, a propia Consellería de Mar, o IGAFA, Meteo Galicia, e o CIMA, as 3 universidades galegas e 3 centros do CSIC, o que supón un enorme e profundo proceso de integración e de colaboración e estructuración da ciencia mariña galega. De feito, esta forma de estructurarnos como un só proxecto, a modo dun proxecto europeo, pero que ten un impacto regional, non en toda Europa, con o cual un impacto é maior. Esta estructura, como digo, de proxecto europeo é única entre as 7 comunidades autónomas. Cada comunidade autónoma fixo unha estructura diferente. Nós apostamos por un proxecto diseñado de abaixo a arriba e de arriba a abaixo. É a primeira vez que un área de investigación en Galicia estructúrase desta maneira, o que permite unha mellora das sinerxias na investigación, incrementa a eficiencia no uso dos recursos, cuestión moi importante, promove a innovación e, por tanto, aumenta a capacidade do sistema de aportar solucións para a administración, o sector ou a sociedade. Como digo, a nivel nacional, as 7 comunidades autónomas acordamos traballar en unha serie de liñas prioritarias, basicamente son estas 3, a de observación e monitorización do medio mariño litoral, unha acuicultura sostible, inteligente e de precisión, e a transformación social e económica cara ou para a resiliencia. Nós estruturámonos en 11 paquetes de traballo que tamén son comuns con o resto das comunidades autónomas, 38 actuacións e 132 actividades. Como digo, non son 132 proxectos, nin 38 proxectos, é un só proxecto, unha sola coordinación, aportando coherencia e homoxeneidade ao conxunto do programa. Como temos pouco tempo, vamos ahora a facer unha síntese, porque isto é unha auténtica síntese os próximos 8 minutos
de resultados do programa. Pensade que con 10 millóns e máis de 350 persoas traballando, os resultados son inmensos e aquí non se poden máis que pasar por enriba de eles. Na liña prioritaria de observación e monitorización do medio mariño, a necesidade que nós vimos que era precisa respondía ás demandas da sociedade en xeral de ter unha xestión integrada dos ecosistemas. Integrada do ecosistema galego, sí, pero tendo en conta as variacións locais, a variabilidade do ecosistema, pero tamén os usos e recursos destas situacións locais. Para facer esa xestión integrada non cabe dúda que hai que tomar unha decisión por parte da administración ou dos xestores baseadas sempre en evidencias científicas. E esta xestión integrada con evidencias científicas require, sí ou sí, dunha observación e unha monitorización sostida e masiva. Que significa isto? Cunha alta frecuencia, cunha gran cobertura espacial, continuada no tempo e, por tanto, de un xeito automatizada ou semi-automatizada. Dentro desta liña, por tanto, se nós queremos ter esa monitorización masiva e sostida, era preciso ter, por primeira vez en España, unha estrategia de observación de monitorización mariña, no noso caso, a galega. Estamos traballando en elo, a piques ha de rematar en esta estrategia. O que estamos é diseñando a estrategia para ser implementada a partir do ano que ven nos vindeiros anos. É un modelo pioneiro de integración dos diferentes servicios e redes de observación que xa existen, identificando as lagoas para poñer máis énfasis en elas, o que permite tomar esas decisións informadas e, por tanto, mellorar a xestión dos recursos, a xestión costeira, etc. Temos en esta estrategia 5 obxectivos estratégicos, con 20 liñas de actuación, 4 liñas por cada un dos obxectivos, e un total de 73 accións que, como digo, serán para implementar ou pôr en marcha a partir do ano que ven. Unha das cosas que fixemos, que tedes disponibles, é que para poder diseñar esa estrategia foi preciso saber quen é quen, que fai cada un de nós dentro de Galicia, e, por tanto, construímos unha ferramenta que é Faro. Bueno, a idea era mostrar ahora un pouco como esa ferramenta, pero dado que vamos con moito retraso, vos invito a partir da presentación mirar a ferramenta e ver quen está facendo o que en este área da monitorización. Ben, temos unha estrategia, eso está moi ben, pero é papel, vais a implementar, pero como se implementa? Recollendo información. Se nós temos unha estrategia para ter unha monitorización masiva, é preciso ter tecnoloxías que sexan efectivas e asumibles, é dicir, con baixo coste e con alta frecuencia. E aí nós pensamos que era preciso, e estamos traballando todos estes anos en desenvolver ese tipo de tecnoloxías eficientes en dous grandes campos de variables, as relacionados co ecosistema e o cambio climático. Aquí, por exemplo, e insisto, paso moi por enriba seleccionando algúns dos resultados máis interesantes, pero hai moito máis. Temos un automoestresador para monitorizar metais pesados, que está sometido a patente. Deseñamos novos sensores para medir variables físicas e contaminantes e novos protocolos de inteligencia artificial e xenómica basado en qPCR para determinar patóxenos e plancton. Moitos destes novos sensores integrados en plataformas como perfilador vertical e costero guiado por cable de alta resolución, medindo cada 10 centímetros, ou a plataforma de observación multisensores automatizada de RANDE, que incorpora multitude de sensores non somente os tradicionais, sino tamén telemetría, etc. O segundo grupo de variables de interese que eran preciso de desenvolver novas tecnoloxías é que relacionadas cos recursos e a adaptación destes recursos mariños ao cambio climático. Aquí, por exemplo, melloramos moitísimo a capacidade de monitorizar o ecosistema litoral con drones, tanto de ala rotatoria como de ala fixa, combinado con inteligencia artificial. Gracias a elo, xa temos firmas espectrais de macroalgas, somos capaces de determinar con os drones e con estas firmas a cantidad de macroalgas do litoral. Fixemos prototipos de xenómica ambiental para medir a biodiversidade. Desenvolvimos un equipamento para identificar de forma automática as capturas en tempo real da flota artesanal. Desenvolvemos sensores de telemetría acústica que para especies demersais, que son estas que están, a boia que está aí na imaxe levan estes sensores, ferramentas xenómicas para avaliar o estado dos recursos pesqueiros ou biosensores para a detección de alérxenos que tamén están sometidos a patente. Ben, con toda esta tecnoloxía e con esta estrategia que vamos a poner en marcha o ano que ven,
Que vai a pasar? Que vamos a ter millóns de datos, que xa estamos tendo millóns e millóns de datos. É preciso, por tanto, que eses datos que son de naturaleza climatolóxica, oceanográfica, xenómica, biolóxica, xeoquímica, etc., todos esos datos diferentes teñen que estar non somente en un sitio, sino estructurados, para que se podan entender e para que quen teña que utilizar e tomar decisións ou poda utilizarlos. Para eso estamos a construir, está finalizando a plataforma integrada de datos mariños, que é unha plataforma pública e conectada con outras plataformas internacionais. Ese se está facendo no Centro de Supercomputación de Galicia, no superordenador Finisterrae, o que está permitindo que Galicia se posicione a nivel internacional como líder en xestión de datos mariños. Dentro desta plataforma hai dúas, a plataforma de Big Data, basada no CESGA, que é unha plataforma basicamente para que os investigadores podan traballar con este tipoloxía de datos moi diferentes, almacenados ali, pero tamén se construiu o Laboratorio Virtual Mariño para aquelas persoas que non son investigadores ou que precisan ter ou tomar unhas decisións, podan ter un entorno moito máis amigable para tomar esas decisións e non directamente traballar cos datos. Ora ben, como decía, a cantidad de datos que hai heteroxéneos é moi alta. Combinar datos climatolóxicos, oceanográficos, xenómicos ou socioeconómicos é moi complicado. Por eso, outra das accións que fixemos en esta liña de actuación é desenvolver ferramentas avanzadas que permitan utilizar eses datos moi diferentes. Obviamente, o programa non tiñamos capacidade para abordar toda a casuística posible de uso de datos, e o que fixemos foi, como exemplo, traballar en tres grandes cuestións. Unha, desenvolver un semelgo digital de novas producións en batea a alga digital, onde se pode predecir cal é a mellor localización para desenvolver acuicultura multitrófica no medio mariño. Por outro lado, traballándose en novos modelos de xestión pesqueira de polvo, sardiña e pescada, utilizando datos desde biofísicos, correntes, mareas e demais, a socioeconómicos para mellorar a xestión. Son modelos, por tanto, de principio a fin, end-to-end. E, finalmente, en desenvolvendo modelos de predición de eventos extremos, como, por exemplo, as precipitacións e como estas podían producir inundacións ou baixar a salinidade das rías, xa sabemos o impacto que isto ten nos recursos, e, por tanto, poder facer unha xestión dos encoros para que ese impacto, esas inundacións, cando hai moita precipitación, sexa o menor posible. Ben, eso en canto á liña de actuación número 1, que é a de observación e monitorización. A segunda é a de acuicultura sostible, inteligente de precisión, aínda que non somente fixemos cousas de acuicultura aquí, tamén en este caso, como dixen antes, acordado as liñas de actuación con o resto das comunidades autónomas, todos estamos traballando máis ou menos nas mesmas líneas. Aquí a necesidade que vimos foi a de recuperar as producións acuícola, marisqueira e, como decía, tamén pesqueira, afrontando as amenazas ambientais que temos actualmente e os riscos que afectan a produción. A idea, por tanto, é innovar para que esta produción se faga de forma sostible e unha mellor xestión dos recursos. Aquí se traballou en 4 áreas, que son as que vedes en pantalla, pero que a continuación desta introducción, pois nosos compañeros do programa van a falar, van a estar enfocados no aspecto de acuicultura, así que vou pasar un poquinho máis rápido a que tedes logo 4 ou 5 presentacións a respecto. Solamente destacar aquilo que non se vai a falar despois. Nas ferramentas xenómicas, pois tamén se traballou en desenvolver ferramentas xenómicas que van a mellorar a avaliación dos estados dos recursos pesqueiros, tamén para mellorar a captación natural da semente, a tolerancia de patoloxías e outros factores de estrés, e tamén se traballou en estes aspectos en mellorar a produción no medio, no criadeiro da semente de bivalvos e desenvolver oportunidades na INTA, como logo a cultura multitrófica integrada, como logo veredes. Pero o que non se vai a contar e que se traballou tamén en desenvolver metodoloxías avanzadas para diagnosticar e avaliar o bienestar animal, en este caso do rodaballo de polvo, algo realmente demandado pola sociedade, o bienestar animal. Desenvolveronse novos pensos a partir de subproductos e descartes pesqueiros con alto valor, un auténtico exercicio de economía circular. E, finalmente, desenvolveronse numerosas ferramentas para reducir o impacto das patoloxías no rodaballo, ferramentas desde aquelas que detectan de forma precoz a presencia da enfermedade
ou vacinas para virus, bacterias e parásitos. Finalmente, la liña de actuación 3, a economía azul, a innovación e oportunidades, aquí a necesidade que vimos que tiñamos que afrontar a de garantir que o coñecemento que se está a xerar non solamente no programa de Ciencias Mariñas, sino o coñecemento que se xenera desde fai décadas de investigación en Galicia, teña que estar disponible, pero además ser asimilada esa información e aproveitada por todos os estamentos da sociedade, non somente a administración, tamén ao sector productivo, o sistema educativo ou público en xeral. E para que? Para asegurar que as actividades que se están a desenvolver en Galicia e os sectores que son dependentes do mar se podan anticipar aos cambios que se están a producir tan fortes e, por tanto, manter a resiliencia do noso sistema e asegurar que estes sectores sigan funcionando no futuro inmediato. Aquí traballouse en dous grandes áreas. Por un lado, a utilizar a economía azul para medir a resiliencia do noso sistema e informar a comunidade sobre a xestión do cambio. Isto é un conxunto de servizos e ferramentas integradas con unha perspectiva multidimensional, con análisis dos impactos moito máis precisos do que existían hasta o momento no contexto do litoral e dos sectores asociados ao litoral, as comunidades litorales. Por exemplo, desenvolveronse novas posibilidades de análisis derivadas das tabuas input-output con unha maior resolución xeográfica da que existía ata o momento. Desenvolveronse ferramentas para avaliar os servizos ecosistémicos que existen en Galicia, como a captura de carbono, ou ferramentas para avaliar os riscos e a vulnerabilidade fronte ao cambio climático nas comunidades costeiras. Todo isto levou a auténticos procesos de reflexión alrededor da importancia das ciencias sociais no sistema de ciencias mariñas. E o segundo aspecto que se tratou en esta liña de actuación é sobre o coñecemento en xeral, pero sobre todo o xenerado pola investigación, como motor da transformación da sociedade para adaptarse a estes cambios que estamos sufrindo ou que estamos tendo. Todo este coñecemento, o que se fixo aquí, foi desenvolver un conxunto de metodoloxías e ferramentas para reforzar a cultura científica e a capacidade de transferencia de coñecemento hacia a sociedade e hacia os sectores productivos, pero non vou a falar moito máis porque isto vai desenvolver nas seguintes diapositivas a outra coordinadora do programa, Rosa Fernández, a que lle dou a palabra. Ben, moitas grazas, Fran, moitas grazas á organización do Foro Acui polo convite, moitas grazas a vos pola escoita. Eu sempre estou particularmente contenta de vir aquí ao Grove porque pois é a miña casa, é onde nacín, así que me encanta estar entre vos neste foro. Vale, pois para dar continuidade e non interrompir o discurso de Fran, precisamente nesta miña parte da exposición, o que vou tratar é de contarvos un aspecto que para nós resultou dende o primeiro momento do diseño do programa tamén moi fundamental, non? Que é, bueno, pensar en como debemos facer, que tipo de procedementos debemos de poñer en marcha para ser máis eficaces en conseguir que ese coñecemento que se está a xenerar, todo isto que non é algo que se vai a facer, é todo isto que é moi importante insistir en que isto que acaba de contar Fran é traballo que xa se fixo, é dicir, eses resultados xa están aí. E moitas veces acontece no ámbito académico que os traballos rematan, os proxectos rematan, os resultados obtéñense, pero logo hai todavía un camiño por facer para conseguir que esos resultados cheguen a que nos poida aplicar e utilizar de maneira efectiva para mellorar as actividades, para mellorar ao final o impacto e conseguir que ese propósito inicial co que esas investigacións se desenvolveron se materialice, verdade? Entón, unha das cuestións importantes que da maneira na que traballamos neste ámbito ten que ver con sistematizar eses procedementos e pensar neles non co propósito exclusivo de conseguir, digamos, retornos derivados da comercialización de algúns dos resultados, senón esencialmente co propósito último de realmente escarbar en toda esa información que é inxente, que se deriva dos traballos de investigación de tantos grupos e de tantas institucións
para entender, entre outras cousas, cal é o potencial deses resultados de realmente ter unha aplicación, quen pode intervir neses procesos de aplicación, que tipo de intereses pode ter cada tipo de tipoloxía de usuarios neses resultados e que tipo de accións podemos levar a cabo para e planificar para que eses resultados, como dicía, se materialicen nun impacto, verdad? Entón, desenvolver ese tipo de procesos require tamén unha serie de esforzos moi importantes, ás veces moito tempo, e isto é moi importante telo presente. É dicir, o feito en sí de conseguir os resultados non garante necesariamente o seu impacto. É necesario seguir a invertir, seguir a facer traballos dirixidos a conseguir que eses resultados transformen as prácticas, os valores, a percepción da sociedade e dos usuarios e beneficiarios potenciais. Entón, como dicía, para entender todos eses e poder sistematizar todo ese tipo de procedementos, pois o que fixemos é recoller de forma moi estruturada toda a información do que se xenerou. Entón, hai unha base de datos que recolle un catálogo de 182 resultados de investigación procedentes do programa. Eses resultados individualmente poden ter un maior ou menor potencial, unha maior ou menor trascendencia, pero analizados así de maneira individualizada nos permite logo formular estrategias de transferencia con, digamos, un proceso de reflexión máis profundo e nos permite volver despois a agregar eses resultados para chegar aos usuarios co conxunto do que pode ter un sentido e un valor de utilización de aplicación para eles. Para ir a eses usuarios tamén temos que entender quen son e cales son os intereses e onde están. E entonces outra das ferramentas que desenvolvemos foi unha base de datos de usuarios potenciais clasificados, organizados polos seus intereses, polos tipos de entidades aos que temos que atender. Con toda esa información interrogamos digamos, todo ese coñecemento que se xerou no programa para tratar de entender definitivamente cal era o potencial de transferencia. E ese potencial de transferencia, ademais, incorporamos un elemento, unha componente particularmente innovadora que ten que ver con avaliar a capacidade de transformación. Como dicía, transferir resultados ás veces ten un impacto que simplemente consiste en aplicar e continuar as prácticas existentes, pero cando o impacto realmente se multiplica e é máis percibido, pero tamén require máis esforzo prolongado e máis tempo, é cando se produce realmente unha transformación. E entendemos esa transformación cando cambian as resultas de aplicar o resultado, a percepción da sociedade acerca de un ámbito de coñecemento determinado, o que está disponible, como se deben ou non deben de facer as cousas, a percepción, a organización das estructuras que avalan a aplicación dese coñecemento e, por último, os valores. A receptividade ou non receptividade por parte da sociedade para aplicar estas tecnoloxías. Sabemos que moitas veces o coñecemento que se deriva das institucións de investigación pois ten que dar pasos para conseguir o que chamamos licencia social, é dicir, que a sociedade entenda as vantaxas que se poden derivar, tamén os riscos, tamén os posibles perigos, e se pronuncie para orientar esas posibles maneiras de aplicalo. E a partir de aí, cando temos toda esa información, entón é cando podemos identificar que tipo de accións, cando, que recursos son necesarios para desenvolvelas, etc. etc. Pois isto é o que fixemos dentro do programa de Ciencias Marinas co conxunto do traballo que se desenvolveu no programa. E como podedes entender, eso tamén ten unha parte dos esforzos do programa importante invertida. E o que pensamos é que, ademais, agora temos todavía que continuar nese proceso cando o programa está para rematar, pero todo eso está aí e non queremos que quede, digamos,
simplemente no papel, queremos que transforme cousas, que se cambien cousas. E entón necesitamos manter un diálogo para recoller toda esa información da que vos dicía, percibir claramente cales son eses valores que poden facilitar ou impedir a transferencia dese coñecemento, quen son os interesados e cal é o funcionamento das infraestructuras existentes que pode facilitar ou non facilitar esa adopción de coñecemento, pois temos que continuar este proceso. E un seguinte paso que está aí, digamos, ás portas de acontecer é a seguinte asamblea, encontro cos sectores interesados nas actividades do programa que se desenvolverá na Cidade da Cultura o día 24 de outubro e no que esperamos encontrarnos con moitos e moitas de vos. E, ben, eu penso que ata aquí é o fundamental do que quería decir. Pensamos que é necesario seguir a reforzar este liderado. O proxecto de Ciencias Marinas, o programa de Ciencias Mariñas ten sido unha iniciativa, como podedes deducir, moi singular e sería, pensamos, unha mágoa que non tivera as oportunidades de materializar toda esa transformación a que pode definitivamente ese coñecemento dar lugar. Moitas grazas.